Moi ben, moi bons días. Moitísimas gracias a todos por acompañarnos neste fermoso acto. Doulle a benvida ao presidente da Diputación de Pontevedra, o señor Louzán, e saludo pois patrón maior, todo o seu cabildo, os compañeros de corporación e todo o mundo do mar, en definitiva, do mar, ainda que, bueno, aquí temos hoxe tamén a representación coral do noso concello. A todo o mundo, amigos e amigas, creo que un día de ledicia, porque despois de moito tempo podemos dar, digamos, remate a unha obra comenzada xa fai algo máis de 2 anos para pôr en valor este magnífico edificio que ten, bueno, que está prestando e así o fixo sempre servicio ao mundo do mar. O fixo, pero bueno, nunhas condicións, a verdade, en algún momento realmente penosas. Recordo perfectamente cando o anterior patrón Francisco Iglesias, o que tuve a oportunidade de acompañar a Diputación para solicitar levar a cabo estas obras. A verdade que non tiña que esforzarse moito en explicar o estado, vamos a decir, casi insalubre que tiñan estas instalacións para levar a cabo as funcións ás cales debe estar dedicado. Xa non tanto pola importante documentación que aquí se custodia, senón polos propios traballadores que non tiñan as mellores condicións para levar a cabo a súa tarefa diaria. Do mesmo xeito, foi desde o minuto 1 a recepción, a percepción do presidente da Diputación, que en todo momento dixo que sí, que adiante, e se estableceron, digamos, a partir de aí as bases para que hoxe poidamos estar aquí todos celebrando este día que é de especial importancia para o sector do mar, o sector productivo máis importante que temos no noso concello, e o cal debemos felicitar hoxe por estas instalacións. Aproveitar tamén para mostrarlle a nosa admiración a do resto do pobo polo esforzado traballo que fan, esforzado e durísimo traballo que levan a cabo cada día para pôr en terra un produto, o peixe e o marisco do Grove, do cal despois podemos presumir todos. Moitísimas gracias e, sobre todo, felicidades. Bueno, señor presidente da Diputación de Pontevedra, don Rafael Louzán, alcalde de O Grove, autoridades, compañeiros e compañeiras de Cabildo e Xunta Xeral, ben queridos socios e socias, moi bons días. Benvidos ao Grove, benvidos á Cofradía de Pescadores, onde esta soleada mañá teño a honra de recibirvos para visitar e inaugurar as nosas instalacións. Para todos os traballadores, para todos os que traballamos no mar, mariscadoras e mariñeiros, era unha necesidade moi importante poder dispoñer dun edificio que nos ofrecera espacios de traballo e de encontros seguros, saudables e accesibles, para desenvolver nas mellores condicións tanto as tarefas administrativas diarias, cursos de formación, como a nosa función social, na que quero destacar e felicitar a Coral Polifónica. Por todo isto, en nome de todos, agradezco enormemente a inversión que a excelentísima Diputación de Pontevedra fixo na nosa cofradía. Agradecer tamén ao Concello do Grove e a outras institucións que colaboran e, como non, a todos os anteriores directivos da cofradía. Como sabedes, tamén estáse a reformar a lonxa gracias a mediante a subvención da Consellería do Mar, obra tamén moi necesaria, e que xunto co esforzo económico que facemos os socios para cofinanciar todas estas obras e as distintas tasas administrativas, no Grove podemos dicir que vamos a intentar que as infraestructuras esteamos nas mellores condicións posibles. Quédanos seguir pelexando para que as decisións políticas que se adopten na Comisión Europea, no Ministerio e na Xunta melloren a situación da pesca artesanal,
do marisqueo e da comercialización, porque estamos a vivir tempos moi difíciles e a pesar de que do noso mar de Ogrove e de Arousa, das nosas praias, temos os mellores peixes e mariscos, pois nas necesitamos de todos. Gracias de novo por estas grandes inversións. Contade sempre coa cofradía para seguir traballando xuntos e para poder xuntarnos en moitas outras ocasións para celebrar logros tan importantes como este. Moitas gracias. Muy buenos días a todos y a todas, querido alcalde, querido Miguel, querido patrón, querida presidenta das mariscadoras, neste caso veciños e veciñas do Grove, aparte de compañeiras e compañeiros da Corporación Municipal tamén que están aquí, do Cabildo, por suposto, e tamén da coral que aquí é onde está a súa casa, porque hai a coral, evidentemente, coral da cofradía. Bueno, pois hoxe, de alguma maneira, e de maneira singular, queremos darlle a apertura deste edificio que xa leva funcionando uns meses, pero que hoxe, pois faltaban sempre pequenos detalles, podemos comprobar como prácticamente podemos decir que está totalmente rematada. Faltaban unhas pequenas cousas de iluminación e todo isto, e a verdad que lle decía ao alcalde e tamén ao patrón e a Lola igual, de que, bueno, pois cando se fan as cousas con cariño, estando encima delas, pendientes, e todo isto, ao final, valeu a pena, non? Valeu a pena o esforzo, valeu a pena a inversión, porque este edificio, ao partir de agora, ten moitas cousas boas. Era un edificio que estaba situado nun enclave, eu creo que único, sin duda, e necesitaba dunhas melloras, porque me acordo perfectamente, cando viñen aquí co alcalde, con Rosa Quintana, de que unha das cousas que se decía era a humedad que había neste edificio, a pouca funcionalidade que tiña este edificio, porque había que subir á primeira planta para atender aos mariscadores, en este caso, os que de alguma maneira fan a vida diaria na propia cofradía, e despois que era unha pena que espacios que tiña este edificio que non se poderan aproveitar. E en cuarto, quizá lugar, tamén había un problema grave que hoxe, desde o punto de vista das administracións, temos que ter en consideración, que é a falta de accesibilidade deste edificio. Todos esos, os 4 objetivos se cumpliron. Ora temos unha cofradía, neste caso, que calquer mariscador que se acerca ou mariscadora, pois en definitiva na planta baixa fai toda a súa vida, toda a súa actividade. Os traballadores da cofradía están moito máis cómodos porque están perto xa da rúa, non teñen que subir a primeira planta. Fixemos unhas instalacións que son totalmente accesibles, son instalacións que están climatizadas e, polo tanto, como se pedía desde a propia cofradía, eliminamos os problemas de humedad e creo que temos unha cofradía de pleno siglo XXI para o Grove, como o Grove de alguma maneira se merecía, porque se algo hai en Galicia que se poida transmitir afora é que o Grove significa moito no que é o contexto de Galicia no mundo do mar, especialmente no mundo do marisco e no mundo do peixe, como decía o alcalde, e, polo tanto, quero que mellor imagen, que a imagen máis potente que de alguma maneira debe ter o Grove, ou unha delas é a propia cofradía, que teña unha instalación donde os mariñeiros, pois, de alguma maneira se identifiquen con ela e teñan, pois, a orgullo poder decir, temos unha cofradía, pois, das que realmente nos podemos sentir orgullosos en pleno siglo XXI. E creo que neste sentido se fixo, ademais, con recursos económicos razonables, non? Porque hai veces que cando alguén pode ver o cartel por aí dunha obra e ve cal é o seu coste e vai a ver o resultado, o mellor dice, oye, pois a verdade que foi unha cantidad moi grande e, sin embargo, o resultado, pois ao mellor non é aquel que se esperaba. Aquí foi unha cantidad razonable, diría seguramente Álvarez Prol como constructor, que tuvemos a ben que fora un constructor do Grove, que felicito polo extraordinario traballo que aquí fixo, que sempre o presuposto foi moi xusto, pero a verdade que fixo unha magnífica labor, unha magnífica obra en esta casa. E nese mismo contexto quero aproveitar para felicitar a Leopoldo Iborra como arquitecto director desta obra, que peleou moito con, bueno, pois, algúns imponderables de última hora, como o caso de patrimonio e demás, que é evidente que teñen que valorar e teñen que tamén ver que este edificio pois reunía unha serie de características que a veces a algún de nós pois se nos fan difíciles de poder entender, pero bueno, nese ámbito de protección dun edificio destas características pois houve que limitar algunhas actuacións, o cual foi máis complicado e complexo poder levar a cabo pois as melloras que se pretendían. Pero en todo caso, eu podo dicilo, creo que o sinto como propio, pero
quero falar en nombre de todos os que estades aquí, que todos vexo cara de felicidade de como acabamos esta actuación. Por lo tanto, eso quere dicir que fixemos as cousas ben, eso quere dicir que se rentabiliza un edificio que era necesario, desde a etapa que iniciou no seu momento Paco e agora evidentemente con Antonio e con Lola e todos os que estades detrás. En definitiva, esta é unha cadena humana moi importante e vital no Grove. Pois, xa digo, pois é un desos días dos que vale a pena visitar, coincidir con vos e sacar todos daqui a mesma conclusión. Estamos moi contentos do que fixemos. Aí, certo é que estuve sempre moi pendiente co vosso alcalde para que nada fallara, para que de alguma maneira, se alguma cousa había, pois el nos trasladaba pois tamén a súa información a través da dirección técnica e creo que nese sentido a implicación tamén do Concello, que o temos enfrente, pois foi total a hora de conseguir que as distintas administracións que tiñamos algunha responsabilidade neste tema e que el estuvo presente e pedíndonos en todo momento que era unha actuación en certa maneira sencilla, pero que se iba a sacar moito partido, especialmente polos traballadores e os implicados por parte da xente do mar, pois o resultado está aquí para ver. Por eso que hoxe podemos, como digo, sentirnos moi contentos de dispoñer dun edificio que é un emblema, porque o emblema non é o edificio en sí, é toda e cada unha das persoas que traballades no mundo do mar do Grove, que tendes moitísimo mérito. E creo que menos poden facer as administracións, como neste caso a Diputación, que contribuir tamén na medida que nos poidamos a facer posible que poidades traballar dunha maneira máis cómoda. Sobre todo, traballar, me refiero, desde o punto de vista do que é a propia administración, non? Que pois, o traballo do mar xa é duro en por sí, pois que menos que vir aquí a esta casa, que é a vosa casa, e ter unhas instalacións realmente cómodas. A mellor desto, sin duda, a nosa actuación non se debe ceñir só en este apartado. Este é un dos máis. Estou moi contento da labor que estamos a desarrollar co voso alcalde e con todo o seu equipo de goberno, facendo posible cousas que antes probablemente non se poderan levar a cabo, pero finalmente que se están resolvendo. Non son momentos nada fáciles, tamén hai que recordar, porque outros momentos de bonanza ao mellor se hubieran feito moitas máis cousas, sin embargo non se fixeron e agora con poucos recursos estamos facendo, eu creo que moito. Eu teño dito e o temos valorado Miguel e Maiseu como alcalde de que, bueno, pues parecía imposible que nestes tempos de dificultade económica leváramos a cabo todas e cada unha das inversións que estamos acometendo no Grove. Pero, bueno, sempre son necesarias máis e seguramente diredes vos, oye, e ainda quedan por facer moitas, sin duda. Sin duda, ahora estamos a punto de que a tramitación aquí é unha, diríamos que algo do que nos toca é o pan de cada día, non? E sei que Miguel está peleando todos os días para que de alguma maneira ese buque insignia que xa temos, cousa difícil a veces, e agora neste momento máis, temos a financiación para construir ese edificio de Carpintería de Ribeira que vai servir tamén de imagen e tamén de espacio para os que visitan o Grove, pois que poidan conocer a través dun pequeno auditorio, un pequeno espacio, pois que teñan aí ese lugar que identifique tamén o Grove como, pois, que menos que debe ter o Grove que un pequeno ou un mediano, como se lle quera chamar, auditorio, que era o noso compromiso. Temos a financiación para ello e sei que o vosso alcalde está traballando para canto antes poder dar inicio a esas obras, pero claro, o Grove ten as súas peculiaridades e sin duda, desde o punto de vista de tramitación administrativa, pois cando hai tantas administracións encima de algo sempre é complexo, non? Iso é algo que os ciudadanos, que somos todos que estamos aquí, independentemente do noso cargo, a veces non se entende, que haya tantas administracións encima dunha sola cousa. Entonces, o alcalde se lle fai que ten que pelear con todos nós, coa Diputación, con Portos de Galicia, coa Xunta de Galicia, co Ministerio, coa Unión Europea incluso, pois, claro, dices tú, salvei un escollo, pero mañá me aparece o siguiente, e así sucesivamente. Pero, bueno, en definitiva, pola información que me consta do alcalde, sei que pouco nos falta para levar a cabo, como digo, esa actuación, que sería a coronación de algún elemento que lle falta ao Grove. Antes tiñamos, neste caso, pois, o cine marino, que de vez en cuando íbamos ali, pero ahora xa non nos queda nin eso, e creo que ese espacio que, como digo, hai a dotación económica, por lo tanto, eu digo aos veciños e veciñas do Grove que estén tranquilos, que esa obra vai a salir de maneira inmediata, porque o máis difícil está, que a dotación económica, toda a tramitación está moi avanzada e, por lo tanto, é cuestión da licitación da mesma e salvar un último trámite e inicialo. Eu me gustaría, pois eso, canto antes ver esa primeira fase arrancando para que o Grove pois conte cun buque insignia que tamén de alguma maneira ese edificio destinado a Carpintería de Ribeira
e exposicións e tamén espacio para o auditorio que o Grove tanto necesita e tanto demanda. E pouco máis, non debo, xa digo, creo que estenderme máis, porque xa un día, pois, a verdade que delicia desos que te sintes contento de, na medida das posibilidades, que nós o que fixemos foi, pois, todos os que estades aquí e os que estamos deste lado da mesa tamén, haber contribuído a recuperar un edificio, a darlle aquilo que de alguma maneira se necesitaba, se nos pedía, é facer xusticia, en definitiva, coa xente do mar, que é o motivo polo cual nos encontramos esta mañana aquí no Grove. Por eso que, querido Antonio, como presidente, a ti, os que te antecederon e, en definitiva, os que traballan no mar en hora boa de corazón, porque creo que logramos o objetivo que buscábamos, igual que Lola, cando nos insistía precisamente nesas melloras. Estou mirando ao fondo ahora e sei que esa inversión que está cometendo ahora a Consellería de Medio Rural e do Mar, que, por certo, a Consellería quería estar aquí hoxe, pero lle foi literalmente imposible, pero sei que está iniciándose unha actuación aí, que, por certo, creo que é moi necesaria e ademais que vai cambiar un pouco a imagen a esa lonja do Grove, igual, por certo, que a propia de Portonovo, que estaba o patrón maior aquí agora, que saludo tamén, que sei que se fixo ali unha bonita inversión, e con pouco diñeiro, pois quedou moi acolledor aquel edificio, verdad? Igual espero que no caso do Grove pois poidamos de alguma maneira ver que ese edificio pois da lonja e demais, os lugares anexos, pois que queden realmente como quedou neste caso. Tamén me gustou personalmente moito a de Portonovo, non? Había outra actuación para esta comarca que neste caso era en Carril e finalmente se perdeu porque alguén tomou a decisión de que entendía que esa actuación, bueno, pois que non beneficiaba todo o que se quería, neste caso a cofradía de Carril. Cuestión que a min, cando me dan algo, sobre todo nestes tempos, para poder facer, intentamos non desaproveitar nada, sino en todo caso sacarlle a rentabilidade antes de que se marchen fondos europeos que son moi importantes para invertir na nosa zona. Pero, bueno, curiosamente non conozco en profundidade esa cuestión, pero vin que se perdían uns fondos aí extraordinarios que había para tamén facer melloras na cofradía de Carril, no edificio da Lonja. Finalmente creo que se tomou a decisión equivocada, non por parte da Xunta de Galicia, sino por responsables da propia cofradía e xa digo, pois é unha pena que os edificios singulares que son para traballar, como este voso, pois que non se aproveiten os recursos porque oportunidades cada día quedan menos desde o punto de vista de conseguir fondos europeos. Pero en todo caso, no que se refiere ás cofradías, a remato xa, decir que con esta, que era que nos quedaba facendo o que fixemos en Cambados, en Vilaxoán, en Carril, tamén no propio edificio da cofradía, pois as cofradías da Ría de Arousa, neste caso podemos decir que quedan operativas, que están con instalacións realmente dignas, porque ese é o mellor homenaje que desde as administracións, neste caso o Concello do Grove aquí e a Diputación, lle podemos ofrecer aos que estades loitando todos os días aí no mar. É o que humildemente podemos contribuir a darvos. Por lo tanto, reitero a miña enhoraboa a todos que fixeron posible, desde os traballadores, a empresa, o arquitecto e a todos e cada un dos que colaboraron para facer o posible. Ahora, ojalá que dure moitísimos anos e que non teñamos que, de alguna maneira, pois, estar pendientes de algunhas pequenas cousas que eu creo que agora pois, xa se comprobou, xa hai de alguna maneira un aval de gestión durante estes meses e creo que está tal e como se había pedido. Enhoraboa de corazón, moitas gracias e hasta sempre. O fénix de hermosura, madre del divino amor, de tu pueblo a los pesares, tu clemencia de consuelo.
de los mares.